As melloras asociadas ao contrato de abastecemento de auga e saneamento deberían executarse a partir de xaneiro. Os establecéronse as obras que se van a realizar e a empresa adxudicataria comezará xa a elaborar os proxectos correspondentes. Por un lado, a elaboración dos proxectos que queremos que estén arredor do Nadal ou a primeiros do ano que ven, a elaboración de todos os proxectos e logo, inmediatamente que estén os proxectos e aprobados, empezará coa execución das obras que levarán o tempo que leven, pero que se van a empezar a primeiros do ano 2019, non? Case o 50% dos 58 millóns previstos para estas intervencións se destinarán ao saneamento no rural. As obras comezarán na parroquia de Verducido e continuarán en San André e Santa María de Sebe, Campañó e Bora. Nestes núcleos completaríase a rede de saneamento para que as vivendas se poidan conectar e reporíanse as vías municipais afectadas pola instalación das tubases. Eses proxectos todos de saneamento de Verducido, Campañó, Bora, Santo André de Sebe e Santa María de Sebe, están por riba dos 20 millóns de euros, que é unha porcentaxe prácticamente do 50% da inversión prevista en saneamento do rural por parte das melloras do contrato. Ademais do saneamento no rural, haberá melloras de abastecemento nas parroquias de Mourente, Marcón, Bora e Salcedo, e un novo depósito en Castrosenín dará auga á ampliación de Montecelo. Outras obras que son de abastecemento de auga, en primeiro lugar, para o hospital, o novo hospital de Montecelo, e despois para as parroquias que están arredor de Mourente, Montecelo, Marcón, Mourente, Tomeza, Salcedo e algo de Bora, non? Por último, o paquete de melloras inclúe intervencións no ámbito urbano, entre as que destacan a mellora do saneamento da rúa Echegaray e a reposición de parte do bombeo da estación potabilizadora de Monteporreiro. Hai tamén algunhas obras no urbano, que tamén se farían no próximo ano, que serían a reposición de auga e saneamento da rúa Echegaray, e, por outro lado, unha mellora necesaria no bombeo da nova estación de Monteporreiro, que hai 4 bombas que non se puxeron novas por parte de Aquais. O investimento en mellora súmase á achega de 7 millóns polo canon e unha partida de 3 millóns que a adxudicataria debe dedicar ao mantemento da rede, e dentro da que se enmarcan obras como a mellora da galería de servizos.